Un dos primeiros focos producíase na zona da Figueira. Ao mediodía a columna de fume e lapas avanzaba a velocidade de vertixe pola serra do Barbanza, axudada polas altas temperaturas e tamén pola forza do vento. Os medios terrestres apenas podían facer nada nesa zona de difícil acceso, e os aéreos tampouco, debido ás condicións de vento existente. Ás 9 da noite a situación empeorou. Nese tempo, e segundo as primeiras estimacións de medio rural, levaban ardidas xa máis de 90 hectáreas. Xa era, sen dúbida, o maior incendio dos que se levaban registrado na comarca no que vai de ano. O lume estaba totalmente incontrolado e a situación facíase cada vez máis complicada, xa que as lapas aproximábanse a varios núcleos de vivendas, como é o caso de Valteiro e Lidón. Foi nese momento, entrada xa a noite, cando se decretou o nivel de alerta 2, debido á proximidade do lume ás casas. Para os veciños deste último núcleo boirense foron momentos de gran tensión e medo, xa que as lapas avanzaban cara ás súas vivendas. De noite aquí, por aí, vento e... bueno, non había maneira de paralo, non había maneira, vamos, había que estar máis ou menos pendiente das vivendas, que non había outra solución. E o vento axudoulle moito. Había moito vento? Moito. O vento do sur ainda ardía máis. Bueno, quedou sobre 50 metros ou así. Moito, porque podía echar o lume ás casas. A pesar do medo vivido, non houbo que lamentar danos persoais e tampouco tiveron que desaloxar as súas vivendas, grazas ao traballo dos equipos de emerxencias que pasaron toda a noite na zona. Baixou por aí por riba, pero bueno, veu en contra do vento e foise controlando aínda moi ben. Había bastantes medios axudando aquí na extinción. Bueno, aquí había 3 coches de bomberos. Bueno, botaron a noite aquí. Estuveron aí, toda a noite aquí, un de nós. Bueno, era unha tranquilidade que parece que non pe axuda, non? Si, estuveron aquí bastantes, houve bastante xente. Si, que viñeron tamén de Santiago, bueno, de Ribeira, de Bomberos, de Boiro e Noia tamén. Xa de madrugada a situación mellorou considerablemente coa entrada das chuvias, propiciando o controle posterior e extinción do lume. O incendio de Cures non foi o único que se rexistraba esta pasada fin de semana no Barbanza. En Ribeira producíanse tamén varios lumes, aínda que a menor escala, que afectaron á zona de Salmón, en Oleiros, e tamén a Palmeira, obrigando a mobilizar a estas dúas zonas a varios equipos de extinción.